Mirade que ben, nun día como este, tocando así debaixo dunhos arboliños. Ai, miña madriña, como din polas Rías Baixas. Miña madriña. Pois imos a falar do Corpus, que é unha festa tamén senlleira, como non, porque a verdade é que é unha festa que celebra a Iglesia Católica. Seguramente non se explica ben de todo, non, os orixes, simplemente chega o Corpus e hai que participar no Corpus, non? E parece que o seu orixen pois remontase alá ao ano 1200 ou 1208, non? No século XIII. Unha relixiosa, Juliana de Cornillón, pois parece que propuxo celebrar esta festa na honra ao corpo e a sangue de Cristo, non? É unha especie de, bueno, o pan e o viño, pois que se consagran durante pois a misa católica, pois é un pouco facerlle festa. Non sei se despois Baruch Domínguez, ex seminarista, terá un pouco os datos máis frescos e ao mesmo tempo nos explicará un pouco máis sobre esta festa, pero bueno, o certo é que participa moitísimas personas, eclesiásticos ou non, e no caso de Óscar Pérez, xa eu non sei cantas edicións levan dos Sílgaros de Lugo, que sempre se sentiu moi honrado, e seguramente pois da Igrexa Católica o chamaron porque o seu grupo era un grupo moi responsable, cumplidores, e que tocaban moi ben, e a pesar de non ser profesionais, é dicir, non vivir da música, sí que actúan como os profesionais. Sería por eso. Óscar Pérez, moi boas, bons días. Hola, moi bons días, Chema. Graciñas pola invitación e un saúdo a todos os radiointes de Cadena Cope Lugo. Moi ben, pois nada, contanos un pouco como xa é moita a experiencia que tedes, e sentides vos sempre moi honrados de participar no Corpus, non? Sí, a verdade é que é unha maravilla, non, por participar nestes eventos tan cheos de festividade e tradición. Bueno, para nós é un honor, xa levamos 10 anos, parece mentira, pero bueno, comezamos nese 2014, non? Bueno, ano tras ano, pois foise innovando, metendo cancións novas, marchas novas, incluso bailes. E nada, a verdad que é unha maravilla participar, a poquinho a pouco, facendo camiño, e nada, participando en eventos tan importantes tamén como foron o patrimonio da humanidade, non? Da Catedral de Lugo, do Camiño Primitivo, ou na 350 aniversario da ofrenda Antigo Reino de Galicia, entre outras festividades, a verdad que estamos moi contentos. Sí, a verdade é que, en fin, é unha oportunidade de estar aí. En que vai a consistir? Porque tedes este domingo e o vindeiro domingo, en que vai a consistir, pois, digamos, a vosa participación? Como facedes? Como vos integrades en toda a festa da Igrexa? A ver. Pois, como comentaba antes, isto foi pouquinho a pouco, foi engadindo cousiñas, non? Novidades, bueno, o que vamos a facer tanto o día 2 como o día 9, ás 10 da mañá estaremos onde o cruceiro na Praza Santa María, xa para amenizar antes dos actos que empezarán, a misa empeza ás 11, tanto o día 2 como o día 9, e nada, ás 10 da mañá xa empezamos pois para darlle un poquinho de ambiente, animar, con música tradicional toda, e incluso cancións do noso primeiro disco que sacamos no 2022, bueno, para celebrar no 2023 o noso 10º aniversario como agrupación, non? Que é o Sílgaros de Lugo a volta á festa, 10 anos. E entón, bueno, pues interpretamos as pezas do disco, entre outras pezas tamén tradicionais de diversa cultura galega, non? E nada, para que así a xente vaya chegando, incluso os peregrinos moitísimos, sacan fotos, vídeos, bueno, sacan fotos con nós despois, aí polo medio, e a verdad que é unha alegría ver esa como se transmite, non? Esa enerxía, como a xente lle gusta, non? Cando sona a gaita e tal, e a verdad que é unha maravilla. E despois incorporarémonos tamén no que é nas procesións, interpretando varias danzas en ofrenda ao Santísimo Sacramento, e nada, depois da ceremonia, pois tamén outras marchas e tal. Depois o día 9, que en teoría vai ser dentro da Basílica, unha das cousas que máis tamén gustan é cando, neste caso, pois interpreto eu ca gaita na entrada das autoridades, pois entre elas a marcha do Antigo Reino de Galicia, que pode ser a ofrenda, non? Do Antigo Reino de Galicia, fusionado xunto co órgano da catedral. E a verdad que queda moi bonito. Pois aquí está precisamente, fíxate, aquí temos ademais o
o vídeo xusto frente ao retablo de Cornelius de Holanda. É impresionante escoitar a gaita. Que sensación che dá, porque estamos falando de un templo, un sitio sagrado, non? Tocar a gaita incluso parece, hasta certo punto, un pouco irreverente, porque dices ti, con este estruendo estou rompendo o silencio, non? En algún momento, sí. Non? Eu, sinceramente, dende o primer ano que propuxen a idea de tocar a gaita arriba, non? Xunto aos órganos, cada ano eu emocionome moitísimo. Estou tocando a gaita e sinto como se me poñen os pelos de punta, e incluso teño ata chorado de emoción mentras toco. O sea, porque é unha sensación de eso, de conexión, non? Hai algo máis aí, non? Hai algo que pensar que a música transmites a xente emoción ou sentimentos, pois eso ao final emocionas un mismo, non? Pois de, bueno, cando acabas de interpretar a peza e tal, e ves que saliu todo bien, e todo, bueno, fusionado co órgano da catedral, que a verdad que é unha experiencia increíble, a verdad. Non hai adjetivos para poder dicir o que se sinte realmente neses momentos. É unha cousa simplemente maravillosa. Mira, tes a baruca aí que está intentando funcionar, sí. Está enchufando, está metendo jack, pero bueno, compartimos micro, que non hai problema tamén esa garganta. Eu non sei se lle funciona de todo. Mira que está probando con un e con outro e non dá funcionado ainda. A tecnología é así, cando se pon non vai. Cando se pon tal non hai maneira. Cando se pon traviesa, verdad? Cando se pon traviesa non hai cable que conecte. A ver por este lado, sí. Baruca, a ver si por aquí o mellor conectas mellor. É que a verdade é que improvisación, sí. Temos aquí na radio, porque como cando se está como na casa, pois entón sale todo ben, todo tranquilo, sí. Así nun problema. Non vai. Así que nada, vamos a ver si dá conectado aquí o colega, así. Bueno, pois únicamente se lle prestas os teus auriculares, compartimos, aquí todo compartir, aquí non hai problema. Pásalle os teus auriculares e eso para que se entere. Oye, isto tiñámolo que preparar un pouco millor, Baruch, porque non sei se pasa nos teus conciertos musicais tamén pasan así, improvisas e tiramos pa diante. Sempre hai unha cuestión técnica por aí polo medio, pero bueno, tírase para diante. Escoitaba pois máis caritativa, máis pura. Falábamos antes da parte festiva e agardemos que durante esta semana todos eses actos que, como dicíamos, comezan no día de hoxe, porque nos sirvan para ser todos un chisco máis solidarios, un chisco máis humanos. Pois o Corpus, non? Que detrás desa locución latina e eclesiástica, pois hai toda unha festa na que participamos todos os que teñen a religión máis metida dentro ou menos, pero en todo caso pois todos se unen e fan festa. Óscar, nada, a pasalo ben. E a partir de que hora empezades a tocar? Pois empezaremos ás 10 da mañá onde o Cruceiro Santa María. ¿Sí? Praza Santa María, sí. O domingo, este domingo. Ambos domingos, tanto o día 2 como o día 9. Sempre empezamos antes da misa, empezamos para amenizar o darlle o ambiente aí festivo e darlle emoción e música, non ten que ser. E participa moita xente, incluso os que van despois acaban na basílica, sí. Ou os que pasan pola calle, sí. Todo o mundo participa, sí, non? Sí, a verdad que xa chico, estamos tocando e veñen peregrinos, en plan preguntan algúns, en plan, que se celebra hoy aquí e tal, non? Pues explícolles isto, e quédanse, porque claro, queren ver o das procesións, entran na basílica, e a verdad que lles gusta. O tema da gaita, non sei por qué, pero gustañe moitísimo. Sobre todo que ando en directo, porque en directo é o directo. Oye, que tal Jaco meu ano pasado? Pues, a verdad que non sei, nos vamos a tocar en Fiaro. Estamos aí centrados, hai que estar concentrado e tal, bueno, ves pasar tal, pero hai que estar concentrado nos dedos, nas notas, e que salga todo ben. Que paso preparamos todo durante dun ano para outro, preparamos cancións novas, repasamos para que salga o mellor posible o día de, porque se en directo,
Pois claro, é así. Así que... Imos coas noticias. Óscar Pérez, dos Sílgaros de Lugo. A disfrutar e a facelo pasar ben no Corpus, vale? Moitísimas gracias. Unha aperta. Cope Lugo. Estar informado.